Estamos esperando por un plan director que tivese un reflexo orzamentario. A día de hoxe temos ese plan, temos ese compromiso de investimento de 80 millóns de euros que, de logo, por parte do Concello de Ferrol agilizaremos todos os trámites para que sexa unha realidade canto antes, pero, bueno, que vimos a trasladar aquí, que temos toda a nosa cooperación e vontade de entendemento e a nosa preocupación por ese proxecto que vai desenvolvernos. O proxecto no seu conxunto é necesario, é un proxecto importantísimo non só para Ferrol, senón para toda a súa área sanitaria, pero hai un tema que para nós é crucial, un último detalle que compre solventar, que é a venida de igualdade de doadores de sangue. Creo que en función de outros intereses, ese vial de titularidade municipal queda como vía de servizo para a dotación de lencería, de alimentación, de laboratorio do centro hospitalario, ocasionando un grave prexuizo porque queda reducido a un único carril. Como sabedes, esa vía dá acceso non só ao que chamamos Arqueto Marfil, senón tamén o Hospital Naval, por aí entra o conxunto da cidadanía, que tamén o fan pola avenida de Catabois, pero, sobre todo, a outros centros que tamén son titularidade da Xunta, como o Terra de Ferrol, o IES Soto de Leixa, o CAF, e cun único carril e suprimindo 70 prazas de aparcamento complica moito a conciliación entre o servizo que vai prestar ese investimento novo co acceso mesmo. Por lo tanto, na asignatura do convenio, iniciativas parlamentarias, trataremos de forzar esa ampliación do viario, ese compromiso de ampliación do viario, con os doadores de sangue, que está o proxecto rematado, non queremos as alegacións por responsabilidade de ninguén, tiene que ser o proxecto rematado de outra forma, pero, bueno, agora xa está feito así, a ampliación dese viario e que se fagan as cesións oportunas por os centros que dependen da titularidade da Xunta de Galicia, que son os que mencionei antes, Terra de Ferrol e Soto de Leixa, e non prexudicar o acceso a ese centro. Temos que algo que non implica modificacións do proxecto xa redactado, os técnicos do Concello e os técnicos da Xunta están a traballar conjuntamente dende hai varios meses con ese protocolo que temos redactado para unha comisión técnica, pero é fundamental para que nos podamos outorgar as licenzas municipais correspondentes, que ese viaje, como digo, en titularidade municipal, non quede reservado un dos carrís únicamente a vía de servizo para usos hospitalarios, senón que se amplíe e continue tendo doble carril para a circulación e tránsito a todos eses centros públicos. Dolle a palabra. Bueno, sí, brevemente, como ven de trasladar Jorge, a realidade é que levamos moitos anos reclamando, demandando a ampliación deste centro, en xeral de todo o complexo hospitalario, pero para cousas tan básicas como podría ser ter un servicio, un baño dentro das propias habitacións. É dicir, había elementos que xa trasladamos durante todos estes anos a debate no Parlamento que eran incluso de dignidade das propios doentes e a necesidade de ampliar tamén os servizos sanitarios, que entendemos que se acompasa coa aprobación deste plan director, pero efectivamente, como se debe trasladar, esta aprobación e esta ampliación non pode ser a costa dun empeoramento dos accesos ao propio hospital e, evidentemente, cando se suprimen tamén prazas de aparcadoiro. Nese sentido, nos temos que dicir que xa temos trasladado tamén noutras ocasións e relativo a outros centros que, de maneira, somos contrarios á utilización de aparcadoiros privados á hora de poder acceder ao servicio dun hospital. En primeiro lugar, porque supoñe un prexuízo para as persoas que traballan no centro, independentemente das tarifas diferenciadas que teñen algúns sitios, en algúns centros, pero é certo que ao final teñen que pagar para poder ir a traballar, para poder aparcar, pero evidentemente, sobre todo para as persoas doentes e as súas familias, que ao final teñen que pagar un prezo bastante elevado. Este aparcadoiro que está contiguo ao centro hospitalario é o segundo máis caro de todos os aparcadoiros anexos aos hospitais de Galicia. Entendemos que esta situación tampouco deberá ser asumible
e, ademais, se suprimen parte dos aparcadoiros que hai no vial coas obras, pois esa situación de maneira notoria vai a empeorar. Entendemos que tamén deberá ser obxecto das outras consellerías, da Educación e da de Políticas Sociais, que teñen tamén o Souto de Leixa e tamén o Instituto na zona, mellorar tanto o acceso ás propias infraestructuras que están en toda esta zona, como evidentemente tamén que exista unha maneira de poder acceder e deixar o vehículo que non sexa gravosa, dende logo, para a cidadanía que ten que asistir a un servicio básico, fundamentalmente como é a atención sanitaria. En ese sentido, tamén nos plantexarlle a Xunta que revise ese convenio que ten co propio aparcadoiro, porque entendemos que estes prezos tan abusivos non son normais. Nos entendemos que xa deberá ser un aparcadoiro gratuito, pero toda vez que teñen este contrato, polo menos que non sexa tan abusivo, sobre todo se van a eliminar prazas en superficie. Sabemos, ademais, que o Concello está traballando para facer un aparcadoiro disuasorio público, pero iso non quita que durante todo este tempo, e daqui ao que queda a realización dese aparcadoiro, que ademais entendemos que seguramente vai ser necesarias máis prazas, non? As persoas, os ferroláns e ferrolas, teñen que seguir pagando por traballar ou pagando por acceder a ese servicio sanitario. Por tanto, unha medida sinxela, solicitar dentro do que podemos, dentro do Parlamento, ese apoio para a proposta que fai o Concello de Ferrol, que se introduza o compromiso de ampliar ese vial no convenio que se asine, e dende logo que se revise esa situación do aparcamento, que non sexa un impedimento ou un custe a maiores para as persoas que xa teñen a desgracia de ter que acudir a un servizo sanitario. Igual estou un pouco picajosa, pero pareceu entender que decías que como o Concello era quen iba a dar a licencia para as obras, que se sería non se desdoblaba, porque igual... Bueno, xa claro que nos temos toda a vontade de cooperación no primeiro momento, porque en que chega tarde o plan director é imprescindible, que logo tamén esperemos que se dote cos medios persoais suficientes, porque podemos ter un hospital moi bonito e moi grande, pero se non hai persoas que traballen dentro dele, pues estaremos na mesma situación. Pero non queremos trasladar ningún tipo de hostilidade aos Sergas. En primeiro lugar, creemos que o proxecto se podría ter feito de outra forma, collendo parte dese aparcadoiro que está gestionado por unha empresa privada, non ocupando un vial público. Non vamos a entrar aí porque non queremos que o proxecto se teña que volver a redactar, non queremos retrasar o procedimento, pero a cuestión da licencia municipal, cando está quitado un vial público, xa non é unha cuestión política, é unha cuestión dos técnicos e enxeñeiros do Concello que non van a outorgar esa licencia se non hai unha garantía de que se pode preservar ese vial público. Creo que é algo fácil de asumir, é un compromiso, e cando estén rematadas todas as obras do CHUF, o vial pode estar perfectamente construído. Nos, con ese compromiso, otorgar a licencia sin ningún problema, é un coste que se pode imputar a esa obra, e nos facilitar todo para modificar o plan. Por tanto, estaremos a que eso sexa así, que facilitar aos nosos técnicos a concesión desas licencias. Porque entiendo entonces que parte de las instalaciones que se van a construir en las nuevas instalaciones hospitalarias va a invadir la carretera actual, sí, y se suprime la tal. Entonces la alternativa que proponéis es que los centros de titularidad de la Xunta, que están hacia el otro lado, cedan parte del espacio, ¿no?, para mantener la carretera en los dos, exactamente, el doble vial. Un dos carrils queda exclusivamente como vía de servicio para acceso a 5 servicios diferentes, como sanitaría, bandería, habilitación, etc. E además están escalonados, por lo tanto tamén eso dificulta a conciliación, un muro de contención. Ao quedar ese vial utilizado queda de vial único, e ademais con unha praza de aparcamento dende o inicio do CHUF ata o cruce, que suprimen unhas 70 prazas. Para xente que ten poucos recursos, sempre andan buscando un aparcamento que non sea tan gravoso como o aparcamento privado que teñen ali. En que punto está o aparcamento disuasorio ao que se refería Eva, na que está traballando? Bueno, hai un proxecto, xa unha memoria feita polo Concello, no Departamento de Urbanismo, a veces estamos a esperar a concreción exacta do superávit, é unha obra sinxela, creo que unhas 60-70 prazas nunha primeira fase inicial
aparcamento antes de rematar o mandato esperemos que estea concluída. En canto, por añadir algo máis, creo que a cesión dunha conselleira a outra é relativamente tamén fácil, insistir en que non é un trámite administrativo tan complexo porque non supone ningún tipo de expropiación, nin de xunta de compensación, nin ningún tipo de trámites tan longos como os procedimentos expropiatorios, e que é algo perfectamente asumible con los ERAS para poder conciliar a atención hospitalaria con servicios de tránsito a centros tan sensibles como os que dependen de política social ou de educación ou do Ministerio de Sanidade. Entendo que esta proposta a planteaxedes no Sergas. Sí, nos tuvimos diferentes reunións. E a resposta do que bueno, están estudiando, ainda non hai unha resposta definitiva. Creo que, como digo, nós non buscamos hostilidades, sino conciliar intereses comuns e agardamos que sexa positiva. Se queremos dar traslado ao Parlamento desta idea é precisamente para que esa concreción, esa boa vontade, teña plasmación no convenio e que non fiemos todo a reunións que, bueno, al final teñen que ter unha concreción para poder desenvolverse. Entiendo que ese convenio se tiene que firmar entre el Concello y el Sergas antes de la ejecución de las obras. Bueno, obras se están facendo parcialmente,